A miña burriña cando vai pro muiño vai, toda fariñada cheiña de fío. O ambiente festivo do Son de Aldea chegará os días 2 e 3 de setembro á parroquia de Santiago de Albá, en Palas de Rei. Cada ano cambiamos todo o percorrido, é dicir, que a veces con moitas dificultades, pero isto sírvenos tamén para descubrir novos camiños. Iso permítenos descubrir eses roteiros que antes estaban, se movía xente por eles, e agora con este evento volvemos a recuperarlos e podemos poñerlos outra vez en uso. Hoxe tivo lugar a presentación da sexta edición na que se deixaron claros os obxectivos. Que hai que reivindicar esa historia do mundo rural, esa historia da vida da aldea, que dende logo Son de Aldea faino dende hai anos dun xeito fantástico, facendo participar socialmente a moitas persoas, non só da contorna, sino que cada vez son máis as persoas que veñen dende fora a participar. Este encontro cada vez é máis soado. As actividades darán comezo o venres ás 5 da tarde e prolongaránse durante o sábado. Son de Aldea é algo máis que unha festa, ou unha festa máis, é un espacio tamén de reflexión, de encontro, ameno, articulado con teatro participativo, con envolvimento comunitario dos veciños. O prato forte virá da man do roteiro teatral. O público desprazarase por toda a parroquia seguindo os actores e incluso montarán un bus de época. Como dixo Luís, dun roteiro que está protagonizado, e utilizo esa palabra, por 93 actores e actrices de distintas procedencias, pero que na súa maioría son de aquí, de Albá e de Santo Xusto. Está composto por 16 escenarios, 8 que denominamos escenas, 8 que denominamos transicións. Para inscribirte nas actividades, podes facelo a través da súa páxina web. O prezo para o venres será de 10 euros, mentres que o da xornada do sábado será de 25. A comida e a cea incluídas, e todo armonizado pola música da banda de Balbina.